Todos moi... No, Ramón, ti tamén, non mires para a Penide que... Bueno, moi bons días a todos. Aquí estamos outra vez, outro venres para dar conta, para comparecer, para dar conta dos avances que estamos a realizar, que estamos a impulsar nesta provincia que cada vez vai a máis. E ademais sabedes que dasa circunstancia de que hoxe, non sendo último venres de mes, pois temos un pleno extraordinario onde o que vamos é aprobar os orzamentos do vindeiro ano, que contan con 189,2 millóns, un 4,2% máis, ou que é o mesmo 7,6 millóns que o ano pasado. É por iso que, aínda que xa logo falarei delo, insisto, son estas as contas do municipalismo. Tamén, como todos os venres, asuntos de xunta de goberno que son polos que vou a comenzar. Unha xunta de goberno na que imos a mobilizar 2,3 millóns de euros para seguir avanzando no noso modelo transformador. En titulares, os recursos destinados a benestar social. Estamos a falar de 1,1 millón de euros, onde vamos a sustituir a cuberta do centro Agaraimo e tamén do almacén en Príncipe Felipe. Deporte, con 600.000 euros para clubes en competicións federadas de ámbito inferior ao estatal. En promoción económica, pois vamos a aprobar a venda dunha parcela no polígono de Barro por importe de 260.000 euros. En turismo, 210.000 euros para o centro de acollida de visitantes do Castelo de Soutomaior. Para facer fronte ao reto demográfico, 150.000 euros, que serán para contratar o servizo de formación do proxecto de loita contra a fenda no medio rural. E, por último, en xuventude. Estamos a falar de 70.000 euros para que os nosos mozos e mozas poidan perfeccionar no estranxeiro a súa formación. Así que, polo orden que establecía aquí nos titulares, comenzo a falar por Príncipe Felipe. Ali vamos a aprobar o proxecto de execución das obras da sustitución da cuberta do edificio Agarimo e tamén do inmoble do almacén xeral do centro, nos que imos a investir case 1 millón de euros. Aquí, principalmente, o que vamos é poñer solución aos problemas que hai de filtración de auga. Con esta actuación, nestes intres, temos en marcha obras, proxectos en Príncipe Felipe que suman 3,2 millóns de euros. O millón de euros que mobilizamos hoxe, hai que sumarlle o 1,7 millóns de euros que estamos executando no CEIP Daría González. Na Escola Fogar estamos coa sustitución das escaleras de emerxencia, que son 374.000 euros, e logo diversas actuacións que estamos facendo no campo de fútbol que se achegan aos 200.000 euros. En deporte, damos luz verde definitiva ás subvencións dirixidas aos clubes da provincia que participan en competicións de ámbito inferior ao estatal. En total, 620.000 euros dirixidos a case 500 entidades. En concreto, un total de 575.000 euros repartiránse entre 480 clubes, entidades da provincia que teñen a súa actividade en 54 concellos dos 61, e aquí engloba diversas disciplinas deportivas. E logo, os outros restantes, os 43.000 euros, redistribúense en 9 clubes de 6 concellos que militan no Grupo Sur da Liga Preferente de Galicia. Con estas cantidades, con estas achegas, os clubes poden afrontar os gastos federativos, gastos de desplazamento, adquisición de material, de personal. Xa digo, en definitiva, son 620.000 euros que o que fan é seguir impulsando o tecido deportivo desta provincia que, xunto coa aposta dos novos orzamentos que falarei máis adiante, é unha mostra do claro impulso que vai a recibir o deporte por parte deste novo goberno da Deputación. Un asunto interesante para a contorna de Pontevedra e para a economía. Aquí estou me referir ao que ten que ver co polígono de Barro, porque hoxe
imos aprobar en Xunta de Goberno a venda dunha parcela de máis de 2.100 metros cadrados e o prezo será de 260.000 euros. Os compradores son a empresa Gestión de Recursos Industriales e Maquinaria SL, que é unha firma de Pontevedra que se dedica á xestión de bens inmobles e o que fai é ampliar as instalacións que xa ten no campiño. No polígono de Barros son xa 24 as empresas que están ali asentadas. Isto implica un 76% da ocupación e quedan actualmente 18 parcelas libres. Algúnas das empresas que están ali asentadas son Freud, Hijos de Rivera, Fontarmoncho, Mariscos ao Lumar, Outrafrío, e tamén a Deputación ten ali instalacións propias, como pode ser o Parque de Maquinaria, o Viveiro de Empresas ou mesmo o Centro de Apoio Empresarial. E agora, vámonos ao turismo. En turismo, daremos o viste prace á contratación da xestión do Centro de Acollida e atención ao público no Castelo do Soutomaior, por un importe de 210.000 euros para o vindeiro ano, aínda que se pode prorrogar por 3 máis. Que inclúe este servizo? O control de acceso e rexistro do número de visitantes, o que é a venda e a reserva de entradas, produtos, actividades e servizos, o acompañamento e explicación tanto da musealización como dos xardíns, a promoción e difusión do castelo e actividades que se fan en torno a él, tanto en redes sociais como en plataformas web, a atención e información ao público e tamén a elaboración de enquisas que serán valoradas a posteriori por turismo, a colaboración na celebración das actividades que ali se desenvolven e tamén as labores de mantemento e posta en marcha do sistema. Para todo isto, a empresa ten que contratar a 5 perfis. 2 perfis que serán técnicos de turismo e 3 de informadores turísticos. E o noso obxectivo, como saben, xa lo teño comentado, pois é compartir con todo o mundo que Pontevedra desfrutar e o Castelo de Soutomaior é, sin ninguna dúda, un dos elementos de atracción máis importantes da provincia. E con este paso, co plan estratégico de turismo que imos a lanzar, estamos a avanzar para consolidar a provincia de Pontevedra como o puntal turístico de Galicia e do que é do noroeste peninsular. E, de feito, os orzamentos contemplan unha suba real de 1,1 millón de euros. E, cambiando de terzo, imos á digitalización. Aquí xa teño falado do proxecto do Hub para a loita contra a fenda digital e a soidade non desexada no medio rural da provincia de Pontevedra, na que se desenvolve en 5 concellos, na Illa de Arousa, As Neves, Cuntis, Forcarei e Moraña. E hoxe damos pasos cara adiante aprobando por preto de 150.000 euros o expediente para axudicar o contrato para impartir esta formación dirixida a maiores de 50 anos para capacitalos en competencias digitais. Un contrato que inclúe impartir 7 accións formativas en cada concello sobre administración electrónica, sergas online, banca móvil, todo o que ten que ver con redes sociales, a creación de vídeos, formar a 25 influencers, 5 por cada concello, para que poidan adquirir coñecementos en novas tecnoloxías, e, finalmente, prestar un servizo de xeración de contidos didácticos audiovisuais. E sin salir deste capítulo, que, como saben, sube de rango nesta nova diputación ao adquirir a categoría dun novo servicio, estou a referir ao Servicio de Xuventude e Reto Demográfico, imos aprobar 70.000 euros para que 9 persoas tituladas en ciclos de formación profesional poidan facer as prácticas laborais no estranxeiro, concretamente en Finlandia, Irlanda, Italia, Malta ou Portugal durante un período de 4 ou 6 meses. Aquí vanse beneficiar alumnos de centros educativos dos concellos de Caldas de Reis, Cambados, A Estrada, Gondomar, Illa de Arousa, Pontevedra e Vigo. Con estas axudas, eles van poder
asumir ou colaborar, sufragar gastos de aloxamento, de manutención, os viaxes derivados da realización das súas prácticas no estranxeiro. E, claramente, durante a súa estadía no estranxeiro, o que van é reforzar as súas competencias profesionais, van a coller moita máis experiencia laboral e tamén, lóxicamente, é un dos obxectivos que se persigue que melloren as capacidades e competencias no ámbito lingüístico. E para rematar, como dicía, ás 12 temos pleno extraordinario para someter á consideración dos deputados o orzamento do vindeiro ano 2024, onde vamos a cumprir co obxectivo, que non era outro de que entrase en vigor o día 1 de xaneiro. Por lo tanto, aquí estamos dando claramente estabilidade institucional á provincia, estamos tamén falando dunhos orzamentos que rachan teitos. En primeiro lugar, porque son os máis altos da historia, moi especialmente porque son as contas do municipalismo. Son as contas do municipalismo cun apoio aos concellos sen precedentes. Un de cada 3 euros deste orzamento de máis de 189 millóns de euros irá destinado ao apoio directo aos concellos. Ademais, lembro-vos que tamén facemos unha aposta forte en cooperación, onde nos vamos aos 66 millóns de euros, un 16,4% máis que o ano anterior, e aí se inclúen, entre outros plans, o Plan Máis Provincia, dotado con 48,2 millóns de euros, os convenios para as cidades de Pontevedra a Vigo, dotados con 7,5 millóns, convenios cunha contía que é aberta en función dos proxectos que presenten e que nos poñan encima da mesa. Tamén se incluye o Plan Provincia Comunitaria, dotada con 2 millóns de euros de apoio ao tecido asociativo e ás comunidades de usuarios de auga, pero non só é a suba en cooperación, nunha contía importante, senón que en cultura, máis do 20%. Nos vamos aos 4,7 millóns, na parte referente ao Museo de Pontevedra incrementas en 3,2, por un total de 10,3 millóns de euros. En deportes, incremento dun 19%, nos vamos aos 5,5 millóns, pero isto hai que engadir os 4 millóns de euros do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas que puxemos en marcha fai pouco. Por lo tanto, aquí a cifra de deportes se aproxima de cara ao ano 24 de entrada en 10 millóns de euros. E, ademais, creamos unha nova partida de 1,2 millóns de euros para o reto demográfico e xuventude, implantamos mellora nas condicións dos traballadores da casa, do persoal da Diputación, e reforzamos investimentos nos centros propios da Diputación, desde Areiro, Príncipe Felipe e Moliscade. En definitiva, uns orzamentos, os primeiros co selo propio deste goberno, que son a primeira pedra deste proxecto chamado a transformar a provincia, tendendo pontes entre os cidadáns, os concellos e as administracións. Eu, pola miña parte, era o que tiña a ben a comentarvos e quedo ás pensas de algunha pregunta que teñades a ben formular. Bueno, é algo que trataremos ora no pleno dos orzamentos. Vou anticipar, senón. Que? Iso queda para o debate no pleno. Terán que ser eles os primeiros que teñan os argumentos, non? Bueno, oye, pois non hai ningún asunto que tratar. Vémonos despois, e senón ata a semana como máximo. Aquí a domingo ainda falta moito, Penil. Que hai o domingo? No, unha concentración. Que?